Benvidos dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Unha semana máis falaremos en Contrastes de un tema de actualidade. Nesta ocasión falaremos de algo tan cotidián como a cesta da compra ou os prezos dito de outro xeito, da costa de xaneiro. Subiron moitísimo moitos dos produtos elementais, das enerxías e tamén as peaxes das autoestradas e, sen embargo, o que non sube suficientemente, ou cando menos dabondo, son os soldos e as pensións. Así que hai materia para falar. Farémolo de inmediato, á volta da seguinte pausa publicitaria. Polo tanto, sexan benvidos a esta nova edición de Contrastes, Pazo da Cultura de Pontevedra, dende onde realizamos cada semana este programa de actualidade, de conversa, de debate, de confrontación de ideas e de puntos de vista. Hoxe, a propósito dun asunto que probablemente no fundamental reúna e, polo tanto, nuclee probablemente as opinións de todos os convidados e tamén de vostedes que están a seguirnos desde as súas casas nos seus televisores. Falaremos dos prezos, da costa de xaneiro, do que costa levar adiante a economía das familias, pero tamén das empresas e das diferentes institucións. Hoxe aquí temos unha nutrida e variada representación que imos a presentar sen máis dilación. Empezo por este lado con o presidente de Centro Comercial Urbano Zona Monumental de Pontevedra, Miguel Lago. Que tal está? Benvido. Muchas gracias. Moitas grazas. Ben, Miguel Lago é empresario pontevedrés, representa ademais aquí o que podemos considerar o comercio de proximidade, que é tan importante, tan fundamental nas nosas economías, nas nosas cidades, nas nosas vilas e pobos. A continuación, séntase Teresa Romero, que é a coordinadora local da Asamblea, a coordinadora da Asamblea Local, imos dicilo ben, de Cruz Vermella en Boiro. Que tal, Teresa? Moi ben. Benvida e moitas grazas por estar aquí connosco. Gracias a vos. Fan un papel moi importante, toda a Cruz Vermella en xeral, pero particularmente en algunhas bisbarras. É o caso do Barbanza, onde vostedes teñen representación en Boiro, en Ribeira e Noia tamén, verdade? Ben, falaremos dese traballo e falaremos dunha das vertientes que ten este asunto, que é precisamente a que atinxe a que hai moita xente ás que chaman traballadores pobres, o que non chega a final de mes, o que teñen necesidade de axuda mediante as campañas de alimentos ou outras vías de achegar ese auxilio. O terceiro invitado por este lado, por este bando, é o noso economista de cabeceira. Decidín xa alcumalo dese xeito. Que tal está Paco Álvarez Fortes? Que tal? Benvido, moitas grazas. Muchas Paco é vello coñecido de vostedes neste programa, participou xa en anteriores debates, ademais da súa condición de economista, é profesor da Galicia Business School. Por certo, Paco, así, a bote pronto, sorprendeute a suba xeneral de prezos ou estamos, digamos, nos parámetros habituais de cada ano? Pues no, Eugenio, estamos exactamente igual o mejor que en enero del año 17. O sea que todos los eneros se produce lo mismo y todos los septiembre se produce lo mismo. Bueno. O sea que, digo, para centrar un poco el debate, no nos asustemos, que estamos igual que siempre. Bueno, non, seguramente non todos pensan igual. E imos comprobalo de inmediato. Está tamén aquí connosco Marisa Domínguez. Que tal, Marisa? Benvida. Moi ben, Moitas grazas. Gracias por invitar. No, a ti por vir. Marisa xa está xubilada, traballou moitos anos, decíasme, no sector bateeiro, verdade? Sí. Ti eres do Grove. Do Grove. Do Grove. Do Grove. Do Grove, Son Grove. meca do Grove. E ademais ten responsabilidades públicas como secretaria xeral de UGP, que é a Unión de Jubilados e Pensionistas, os xubilados da comarca de Pontevedra, Exacto. da Arousa e do Deza de media provincia do sindicato UXT. Sí. Así que é unha persona moi vencellada a toda a problemática que atinxe os nosos maiores e ademais, claro, con unha importante conciencia social. Así que vai ser moi importante tamén o seu punto de vista neste coloquio. Intentaremos facelo o mellor posible. Seguro que sí. E finalmente, Rosa Rodríguez Vales. Que tal, Rosa? Como estás? Moi ben, Benvida. boas tardes. Grazas. Rosa é abogada e ademais é a presidenta da Asociación de Amas de Casa e Consumidores Rías Baixas de Pontevedra, vecina desta capital. É unha persona, por tanto, tamén moi achegada aos problemas cotidiáns da cesta da compra, que empeza a ser un novo problema dende o 1 de xaneiro coa suba tamén dos prezos. Recibimos reclamaciones todos los días, todos muchas los días, reclamaciones, sí. Ben, así que hai materia dabondo imos falar, polo tanto, desto. Debate aberto, preguntabas antes, Miguel, debate aberto, eh? Eu farei unha primeira ronda de preguntas a todos para posicionamento inicial, para partir desde aí, ustedes poden interpelarse sin problema ningún, eu irei sacando os temas conforme avance a charla. Decías, polo tanto, Paco, que non é peor. Pois hai analistas económicos, eu estiven a preparar este debate nos días anteriores, e encontrei, atopeime que hai algúns que din que é a peor dos últimos 5 anos, que é unha suba excesiva e generalizada. No, porque además es que lo estaba viendo esta mañana. En enero del 17 sucedió exactamente lo mismo, lo que sucede todos los eneros, incluso todos los septiembres, que como te comentaba antes. Es decir, sube la gasolina, sube la luz, sube en fin, todos estos parámetros que son muy conocidos. Parámetros que, por otro lado, si vamos a la cesta del IPC, solo suponen el 6,6%, solo, entre comillas. Por lo tanto, por mucho que suba la gasolina, tal y como está constituida la cesta del IPC, no va a permitir que el IPC se dispare. Y no se va a disparar, porque los datos así Claro, pero eso é un indicador macroeconómico. Logo, macroeconómico claro, total, logo sí. imos á microeconomía, que é a que La microeconomía es outra cosa, pero la macroeconomía de nós, es esta. Claro, cada un de nós nas nosas casas. O IPC sube todo iso. Os soldos non suben todo iso, é o gran problema. Aí está precisamente o desnivel, o desequilibrio, non? Sí. Bueno, yo creo que los sueldos suben un poquito en función del IPC. Quiero decir, si el IPC ha subido como comentabais, el 1,2, 1,11, 1,12, ¿no? Sí. En fin, pues ese es el baremo sobre lo que tienen que subir los sueldos. ¿Qué sucede? Que yo creo que aquí es lo que a lo mejor ya podemos empezar a debatir. Que, claro, España está en una situación de recesión, o está saliendo de la recesión, o ha salido de la recesión. Bueno, digo esto porque según la Comisión Europea, en agosto del 17 ha dicho que la crisis ya se ha terminado. No sé si lo ha dicho para animarnos a todos o para influir un poquito en el optimismo de la gente. Efecto placebo. Pero, efecto placebo. Pero en cualquier caso, lo que sí sucede es que bueno, nosotros estamos con una situación de desempleo importante y eso hace que efectivamente los salarios no tiren para arriba. Pero esto es una conclusión clara de oferta y demanda, de la que luego podemos hablar, ¿no? Que percepción ten dos sectores moi sensibles precisamente a esa suba de prezos? Xubilados Vamos a ver. e consumidores. Eu discrepo do que acaba de dicir o señor economista. Nós, desde a UXT, constatamos que rematou 2017 cunha suba de precios do 1,7%. E xa en xaneiro do 2016 rematou o 16 cu 1,6, o que fixo que nestes dous últimos anos subiran os precios o 2,73%. E nos 5 últimos anos, o coste de vida subeu un 5% en total, cousa que nin subiron os sueldos nin as pensións. Porque como se reformaron as leis que había laborales donde poder aplicar os convenios colectivos de sector aos traballadores, o que fixo o goberno de Mariano Rajoy no 2013, cando chegou ao poder, foi eliminar as leis laborales pa non aplicar os convenios colectivos, é dicir, rebaixar os salarios, descolgarse dos convenios, rebaixar os salarios e intentar lograr que os traballadores estuveran traballando polo salario base interprofesional. Iso por un lado. Por outro, os pobres dos pensionistas, porque aquí non todos os pensionistas teñen os millóns metidos nas obras dos sogros, das casas dos sogros, <laughs> pois tamén pasa o mismo. Deixáronos unilateralmente, deixaron de lado o Pacto de Toledo, empezaron, sacaron unha lei da manga pa incrementarnos 0,25 céntimos de euro, 25 céntimos de euro, Aos pensionistas. Fijade, porque o único que non se atreveron a facer é dicirnos ide pedir os 25 céntimos á portas das iglesias. E dis que estamos fora da recesión? Pois sí, mira, eu traio aquí uns datos pa falar. Pa falar un pouquiño desas cantidades, dos despilfarros políticos. Que dis que salimos da recesión, pois mira, saliremos, pero mira, fóronse 36.000 millóns en duplicidades entre as asociacións e privadas. Isto é un saco sin fondo. Dis que non había cartos en España. 15.000 millóns en empresas públicas inútiles. Centros de enchufados públicos con salarios o 54,8% superior ao de calquer traballador dunha empresa privada. E agora o que intentan desde onte pa cá é intentar obligarnos aos traballadores a ir a plans de pensións, porque a filosofía do goberno de Mariano Rajoy é intentar rebaixar as pensións dun 30 ou 40%. E seguiremos falando. Doulle a palabra a outro compañeiro e xa continuaremos. Rosa, adiante. Yo pienso que puede ser que se haya salido de la crisis España como Estado, que es en esos foros europeos donde se hablan en esos parlamentos, España como Estado es posible que haya remontado esa crisis que tenía, pero el español particular entiendo que todavía le queda un trecho largo que recorrer. O sea, en términos macroeconómicos, como decíais vosotros, pues sí, puede ser que estemos alcanzando una nivelación, pero en la microeconomía es outra historia. Es outro cantar. Vostedes na primeira liña, digamos, da barricada social que moitas veces atopa Cruz Vermella, Teresa, teñen precisamente a experiencia da xente que non chega, ou que ten moitas dificultades para chegar a fin de mes. Hai dende a digamos, as situacións vergonzantes ata a xente que ten auténtica necesidade e acude ou ben ao comedores sociais ou ben a que lle dean alimentos captados nas campañas de alimentos. A sensación que ten vostede nestes anos e a partir concretamente do ano pasado, cando a Comisión Europea decía que habíamos salido da crisis, é esa ou é contraria? Non temos esa percepción de que se este mellorando en relación ás demandas de axudas básicas que estamos recibindo. Unha percepción que é compartida cas compañeiras da Asamblea de Noia, a Asamblea de Ribeira e en Boiro. Se falamos de números de cierre no ano 2016, foron 765 personas as que se estuveron beneficiando de axudas básicas que nós consideramos que son, como todos sabemos, alimentación, que son pagos de suministros como gas butano, a bombona, como luz, recibos de luz, como algún pago de vivienda porque non podían afrontar chegar a poder cumplir con ese pago. Gastos de farmacia, de óptica, gastos de material escolar para os nenos, para os fillos que están escolarizados, gastos de outro tipo de axudas sociales como o bono do comedor escolar ou transporte, porque as familias non están chegando. Eso era en 2016, non? O peche de 2016. Pois estamos dando un dato de 2016 porque non temos Aínda cerrado non teñes 2017. Pechado 17. Pero non hai Pero unha a percepción é que non hai unha melloría. é similar. Non notamos esa melloría, quizás o que decía a compañeira Rosa, igual son datos que sí se sinten na macroeconomía e a outra escala, pero na nosa zona, no Barbanza e nas nosas asambleas locales de Cruz Roja, cas que estamos ahora manejando datos, non estamos notando unha melloría. E finalmente, Miguel Lago, vostede reúne a dobre condición de empresario, dirixente empresarial e, ademais, representante do comercio de proximidade, que probablemente está a sentir moi de cerca como bate sobre el a presión de moitas cosas, dende a globalización ata a guerra de precios, pasando evidentemente polas premuras que agora mesmo que estamos en rebaixas, síntense como consecuencia de que a xente decide atornillar gastos precisamente por culpa da suba de prezos. Que sensación percibe entre os seus compañeiros? Que sensación percibe no tecido, perdón, empresarial pontevedrés? Antes una aclaración con respecto a Paco el economista. Sí. El comentario es que sí, entiendo perfectamente los datos macroeconómicos, pero lo que está tirando sobre todo de la economía española eran las exportaciones. Falla el consumo interno. El consumo es el que crea empleo. Si al comercio no hay consumo, pues vamos mal. Y la tendencia que se está viendo en consumidor es que va a lo necesario y urgente. Con lo cual, el tema precio, el tema low cost es lo que está primando. Yo lo que estoy viendo es que las grandes compañías cuya globalización han hecho que sus fábricas estén en Asia, son los que realmente están vendiendo. Es decir, la pequeña empresa, o es decir, el comercio de calle nacional que compra en España, tiene un problema, un hándicap de precio. ¿Qué importa a veces en que el producto no aguante tanto si es barato? Esa es la sensación que se está sintiendo. E un pouco la sensación tamén, xa que vai vostede por esa vía, de que Amazon, eBay, algún outro, Alibaba, etcétera, están a dictar un pouco as políticas de prezos, ¿no? Dá a sensación, ¿no? Sí, bueno, pero quizás más, por supuesto que los online están dando y darán mucho más que hablar, pero no destacan precisamente por su precio, sino que destacan es por su servicio, que es urgente, y por su capacidad de devolución. Si no te gusta, rápidamente. Entonces, eso da una garantía al cliente. Yo estaba hablando de otras serie de empresas de ropa muy low cost, que no la tenemos en Pontevedra, pero bueno, está aquí en Galicia, en Galicia, que la gente va a donde sea, no mira el coste de la autopista, lo que cuesta, pero en sí, en cambio, va y compra. Y dices tú, bueno, pues si lo tenías al lado o debajo de casa y no has comprado y era español, y era consumo y creabas empleo aquí. Es que a veces no funcionamos así. Unha serie de datos e seguimos o debate. Que lles di que o IPC, como decíamos, fose de prácticamente 1,2, pero os prezos suban por riba dese porcentaxe. Luz, 12%, gas natural, 4,5%, butano, 5%, diésel, as gasoliñas en xeral, un 5%, máis caras en Galicia, ademais, máis caras en Galicia que, por exemplo, Castela León, en outras comunidades autónomas cercanas ou veciñas nosas, e que decir, por suposto, das famosas peaxes da autoestrada do Atlántico, que eso é fariña de outro costal, porque de momento e vai un uno e pico, casi un 2%, pero chegaremos ao 4% a partir dos vindeiros meses. Que sensación dá a vostede, les dá a vostedes, perdón, esta suba de prezos, estos porcentaxes, este incremento dos costes? Sí, adiante, é un debate aberto. Pois no contexto desa situación, nós, o sector dos pensionistas, fomos os que máis tuvemos que sufrir e soportar a crisis económica, porque moitos fillos ou netos ou personas que nos tocaba moi de cerca, perderon os seus postos de traballo con hipotecas que pagar e quedaron colgados. E quen tirou desa xuventude, desa xente? Os superavós. Os xubilados. Pagamos a luz, que é un servicio vital pos xubilados, de maneira de traco armada, porque xa non ten nombre posible que poñerlle á factura da luz. A agua que sube, os medicamentos que hai que volvelos a repagar os pensionistas que xa o pagaron durante toda a súa vida laboral. Centos de medicamentos que quedaron fora da Seguridade Social que temos que pagar o 100%. Os nosos fillos, que vos vou a dicir? Perderon os seus postos de traballo e incluso chegaron a perder as súas vivendas por non poder facerlle frente aos pagos das hipotecas. E tuvemos que recollelas os pais, que menos podíamos facer pola nosa xente. Pero, desde logo, con este goberno de Mariano Rajoy, quedamos ben servidos, porque fijádevos ben, dis que non había cartos en España, que había que recortarnos. Pois vamos alá, vamos aos recortes, vamos aos recortes. Si as arcas públicas dispuñían de 60.000 millóns para darlle aos bancos, 11.000 millóns para a Iglesia, 5.500 millóns para rescatar autopistas, 7.500 millóns para ademais corruptelas, etcétera, etcétera, etcétera. Con esos cartos non facía falta recortar as pensións ao 0,25, nin facer as reformas que eles fixeron, porque había cartos pa eso había miles de millóns. Sin embargo, pa manter o poder adquisitivo dos máis humildes, dos que menos poden, pa eso non había chica nin patacón. E por outro lado, outros máis, outros números máis. Dicir que si 9,5 millóns de pensionistas que somos en España, Se nos metera no caco facer un partido político, iba a saltar Mariano Rajoy hasta pola ventana, pa fora. Habería dos partidos políticos moi temibles. Porque 9,5 millóns de votos é moito voto, eh? Claro, Eu pediríalle a todos os pensionistas que cando vayan a ejercer a súa libertad de expresarse libremente, que voten polas personas que os defenden, non porque nos funden a miseria. Habería dous partidos moi temibles. O debate está aberto, por favor. Carai, si había. Un deles sería, efectivamente, o partido dos xubilados e outro probablemente o partido dos autónomos, eh? Ese tamén. Debate aberto, señores, adiante. Bueno, yo efectivamente, por hacer un pequeño resumen de todo lo que llevamos comentado, ¿no? Y por lo que me afecta a mí, que yo hable de los datos macros. Efectivamente, la macro y la micro no tienen nada que ver, ¿no? Claro. Que es un poco lo que estamos aquí viendo, pero a mí lo que me toca y por lo que me paga el moderador es por hablar de macro, ¿no? Y un pastón, ¿eh? Y un pastón. Y también hay otra cosa, que a Galicia todo llega más tarde, ¿no? La crisis llegó más tarde, la salida de la crisis llegará más tarde. Por lo tanto, también creo que es un dato importante. Yo no creo que sea bueno ocultar que aquí hay una década perdida. Es decir, que si cogemos los datos del año 2007, son igual que los de ahora, ¿no? O los del año 2008, que son los 10 años de la crisis perdida. O sea que hemos perdido esos años y estamos como al nivel del año 2008. Pero dicho esto, las cosas van un poquito mejor. Quiero decir que ahora este último año se han generado medio millón de empleos y el año 18, 17, 18, 19 se espera que se generen, según estudios del BBVA, 900.000 empleos, ¿no? Es decir, que estamos mejor de lo que, cuando acabe el 19, mejor de lo que estemos en el 2010. O problema é que xa miráramos ademais en outro debate anterior, no que tamén estivera vostede, é que o tipo de emprego é completamente diferente ao que estábamos acostumados antes da crise económica. Ese é o gran problema. Ese é o problema. É un emprego temporal, non tan ben retribuído como antaño. Todo o contrario. Ese é o problema. E ese é o problema, E teremos que acostumarnos a eso non haberá volta de folla, non volverán os vellos tempos queridos. Va a ser difícil, eh? Las cosas siempre se dijo que son cíclicas, ¿no? Hay un dicho que dice no hay mal que 100 años dure. Entonces, por eso ahora volvemos a estar como estábamos en 2007, entiendo yo, vaya, vosotros los economistas sabéis más que nosotros, pero bueno, que todo va dando una vuelta, nos recuperaremos, volveremos a caer, volveremos a resurgir. Entiendo que funciona así. Pero agora ocurre, sigo plantexando temas para que vostedes falen, agora ocurre que un soldo de 1.000 euros que no 2007 era mirado, en fin, con certa sorna, Ya no llega a nada. agora é un soldazo. Agora un pedazo de soldo, porque hai xente que traballa por 400 ou 500. Esto é o parámetro que temos para o futuro, e sobre todo os que temos fillos xa en edade de traballar, eso é o que terán por diante ou non? Pregunto, eh? Aberto. Espera un momentiño, Marisa, que falen os demais. Falta para los autónomos. Aquellos que no tienen un sueldo, eso un tamén, sueldo, eso tamén. que no hay sindicato que lo defienda. Ajá. Entonces, esas personas, pues, estamos realmente tirados, es decir, ni siquiera tenemos paro. Claro. Es decir, en un momento determinado, por algunas circunstancias, la empresa no funciona, aparte de que entrar en un concurso, los problemas que puede tener, hacer frente a todo, de quedar desprestigiado, no tienes ni siquiera después para llevarte nada a la boca, porque no tienes ni el paro. Y aparte después, si intentas que alguien te contrate, dice, ¿cómo voy a contratar a alguien que no fue capaz de defender su empresa? Es decir, eso es un problema grave. Y con respecto a lo que estabas comentando antes de la subida de los costes eléctricos, autopista, hay que pensar que para las empresas nos hace también estar fuera, las empresas productivas, fuera de contexto. Si nos vamos a comparar con el resto de España, estamos en el polo opuesto al crecimiento de Europa, porque Galicia y Portugal están muy lejos del crecimiento de Europa, que es hacia Hungría, Polonia, que es el futuro. Es decir, que si no queremos que esto vaya a peor, tendremos que buscar alguna solución, porque la industria no va a venir aquí, va a ir allá. Mejores costes, salarios ínfimos, salario mínimo interprofesional en Hungría 400 euros, ¿cómo se van a montar aquí? Aquí lo que está montándose en los polígonos industriales es de empresarios que han ido a mejor, es lo que se está llenando. Yo lo que estoy viendo, es decir, que no vamos. Van a pasar, aparte de los 10 años que han pasado encima, va a pasar otros tantos, independientemente que el turismo está tirando del carro. Gracias, sí, evidentemente, y gracias a Dios. Gracias a Dios. Y la hostelería. El otro día en televisión, pues, un político, no voy a decir nombres, que decía que España era la segunda potencia mundial en turismo. Sí. Sí. Y bueno, y si somos la segunda potencia mundial en algo, ¿por qué somos todos tan pobres? Ya. Me pregunto yo. O sea, ¿será verdad que ese dato? O É certo. É certo, é absolutamente certo. É que probablemente si non houbera ese porcentaxe tan grande de turismo, seríamos aínda máis pobres. Todavía más pobres, probablemente. Pero bueno, quiero decir que la empresa del turismo mueve muchas otras Moitísima cosas. xente. Aquí en Galicia temos un exemplo, particularmente no noso ámbito de audiencia en Rías Baixas, manifesto e absoluto. Por certo, a nosa xente está aí en Fitur, traballando duro de arreo para intentar captar moitas máis xente, moitos máis turistas de cara á vindeira tempada. Chegamos á primeira pausa publicitaria, eh? Parece que non, pero o tempo voa. Así que, de seguido, tras la pausa de publicidade, voltamos en Contrastes en Canal Rías Baixas. Ata agora mesmo. Entramos na segunda parte deste Contrastes de hoxe falando da suba de prezos, da costa de xaneiro e das consecuencias <coughs> que as decisións macroeconómicas teñen na microeconomía, que probablemente de eso vai moito este debate de hoxe con Paco Álvarez Fortes, Teresa Romero, Miguel Lago, Rosa Rodríguez Vales e Marisa Domínguez. Antes de seguir, imos escoitar e ver que decían nas rúas, neste caso en Pontevedra. Preguntaba o noso equipo a propósito de en que nota vostede o impacto desta suba de prezos, como nota vostede esta costa de xaneiro. Hombre, yo es que más o menos la noto todos los años. <laughs> No es este año más que los otros, todos los años. Los salarios no suben, las pensiones no suben, pero sí suben las cosas. Bueno, lo noto en la compra, pero no en la compra de comercio, sino en la alimentación, principalmente en el pescado y en marisco ya no digamos, ¿no? La fruta muchísimo, la verdura y todo eso mucho. Yo la verdad que no, yo donde noto las subidas es en las facturas, en lo que dices, en la compra del día a día, en el supermercado. No, no noto yo. No noté mucha diferencia en 4 años, la verdad, que llevo 4 años fuera y estamos viniendo cada año y no notamos mucha variación, la verdad. Pero sí que amigos nuestros sí que hablan que hubo diferencia de precios y todo esto. No, porque soy de las personas que, o sea, no gasto mucho al principio e intento regular hasta el fin de mes. O sea que no noto nada. Lo que pasa es que sí, subieron los precios, es verdad. Ayer concretamente fue a un supermercado y el vino que valía 1 y pico, pues estaba a 2 y pico. O es que nos bajaron los precios a los sueldos a nosotros y vemos más, pero puede ser que sí. Yo creo que tenían que reconsiderar un poquito esa subida, porque no me parece que sea adecuada. Bueno, pues, a percepción que ten o cidadán na rúa a propósito desta suba de prezos da costa de xaneiro e o seu impacto en algo tan básico, Rosa, como a cesta da compra. E aí nótase de que xeito concretamente? E que percibe vostede entre as súas asociadas, entre a xente que consulta, que acude e incluso que presenta denuncias ou queixas? Yo, personalmente, lo noté el día 2 de enero, cuando bajé a comprar el pan. A mí me subió el pan que compro todos los días, siempre compro el mismo, valía 80, pues el día 2 ya valía 90. O sea, automáticamente es pasar de año, y pero además, bueno, como ya estamos acostumbrados a eso, o sea, te fastidia, pero no te sorprende. Y bueno, en general, de momento la gente sigue reclamando por las mismas cosas. La factura de la luz se comenta que va a subir, todavía no han empezado a venir las primeras facturas con esa subida, pero bueno, ya está la gente preguntando a ver qué va a pasar. Precisamente, luz, telefonía, gas, os sectores probablemente onde se concentran, se atopan o maior número de reclamacións, tanto no caso das asociacións como a que vostede preside, a Asomix, que funciona nos concellos, ou tamén o servizo de consumo que depende da Xunta de Galicia, Bueno, non? El mayor número de personas es porque también es un mayor número de usuarios. Todo el mundo tiene luz, todo el mundo tiene un teléfono o dos, y además estas empresas están adheridas al sistema arbitral de consumo. Entonces hay un mayor volumen de reclamaciones porque hay un mayor volumen de de negocio, pero no porque sean peores empresas que las demás, ¿eh? No caso do Barbanza, o impacto da suba de prezos achega algún tipo de reacción no ámbito das ONGs e das institucións como Cruz Vermella, que está precisamente aí ao pé do cañón na axuda á xente? A ver, a suba evidentemente influye na economía da familia. Si antes tiñan dificultades para comprar unha bombona de gas butano, ahora ca suba do gas, pois van a ter máis dificultades. É dicir, nos vamos a ter que estar apoiándoos en unha medida máis alá do que estábamos apoiando hasta ahora, porque realmente unha familia que ten de ingresos, falamos de dúas, tres personas no domicilio que ten de ingresos que viven con unha axuda de 426 euros, non poden facer moito máis esforzo do que fan pagando unha vivienda. Cruz Vermella, no caso concreto da comarca de Barbanza, pero penso que tamén en outras asambleas por Galicia e España adiante, axuda a persoas que acreditan esa situación de estar no umbral da pobreza ou en exclusión social para que poidan rematar de pagar eses recibos, verdade? Sí. Como se acredita? Como fan vostedes ese traballo de scouting de campo, supoño, non? Sí, mira, cando unha persona chega a Cruz Vermella pedindo axuda, temos unha primeira entrevista con esa persona, facémoslle as preguntas, digamos, unhas preguntas para ver que é o que necesita, e acto seguido o que facemos é darlle un documento, un papel que nos traigan a documentación que se require, pois, o certificado de empadronamento de todos os que conviven na unidade familiar, a tarjeta de paro, os DNIs, aos libros de familia en caso de menores, un certificado do INEM de conforme reciben ou non reciben prestación, outro certificado da seguridade conforme reciben ou non reciben prestación, o movimiento bancario de cuenta, o contrato de alquiler e cando teñen e a declaración de renta, e se non a fan, a declaración de renta negativa. Cando, eso de principio, cando traen toda esta documentación, o que facemos é ter unha valoración con elas, porque moitas veces pensamos que estas familias a súa necesidade é a necesidade de recibir un vale para alimentación ou un vale para coller unha bombona. Claro. Pero necesitan moito máis, é dicir, estas familias ahora mismo non só le pasan a crisis económica, teñen unha crise social, unha crisis emocional, unha crisis de aislamiento social que se recluyen nas casas, unha crisis de non participación nas actividades da comunidade. E aí é onde temos que estar traballando con eles, é dicir, nos, aparte de facer a valoración cando facemos da parte económica, tamén facemos unha valoración da parte social exhaustiva, donde entran os temas de salud, donde entran temas de redes de apoio, donde entran pois todas aqueles elementos que influyen na unidade de convivencia. E unha pregunta máis, hai algún tipo de retrato robot, de arquetipo de familia nacional, españois, inmigrantes estranxeiros, mediana edade, xoven, maiores, xubilados, habería? Sí, mira, dependendo da Asamblea Local de Cruz Roja, ten unha realidad diferente. Explícome, si, por exemplo, en Boiro nós temos o 90% dos usuarios das familias cas que traballamos son autóctonos. Temos un 10% que son familias estranxeiras, bueno, que proceden basicamente de Venezuela e algún brasileiro. Pero o 90% son familias nosas de aquí, nosos veciños. En iguales casi condicións temos a Asamblea de Ribeira, que tamén o seu 90% son familias de aquí, e o 10% eles teñen entre marroquíes, senegaleses, peruanos, ese outro 10%. E a realidade dos nosos compañeiros de Ribeira é un pouco máis diferente, porque teñen un 50% que é de etnia gitana,. Logo teñen un 40% que son afroafricanos. E logo teñen o outro restante 10% que son personas pois de alí, do pueblo de Ribeira. Entonces, a realidade é un pouquiño en ese estilo, sí, en ese En tres poboacións moi cercanas, moi diferente, curiosamente. Diferente. Sí que é máis similar, si ti queres, entre Ribeira e Boiro, quizás porque Ribeira tamén é un puerto importante pesquero e aí pois entra moitos africanos e xente que se dedica ao mar. En canto a outra tipoloxía que é que edades, sí, temos un pouco de todo, pero a mediana edad. E temos familias que antes traballaban na construcción, que ahora, bueno, sabemos que a construcción pois está parada, co cual a esa xente hai que reinsertalas, hai que traballar con elas a través do plan de empleo para poder reorientalas hacia outro traballo. Teñen que como aprender a traballar en outro sector. E bueno, basicamente son as familias cas que, bueno, a tipología de familia cas que traballamos, que proceden do sector da construcción maiormente, maiormente. E da pesca? Logo, da pesca na nosa asamblea, na nosa zona, non notamos xente que procede da pesca. E xubilados, para dar aquí a palabra a Marisa, hai ou non? Hai xente xubilada que require esa axuda extra de Cruz Vermella? Non temos xubilados que requieran ahora mismo na nosa asamblea demanda de necesidades. Ojo, pero sí temos familias que están vivindo ca pensión, ca pensión do pai, abuelo, claro, pai, nai, abuelo, abuela, e que, bueno, pois que pode ser un único ingreso que teñen. Esa é unha situación moi habitual, dáse de abondo entre, por exemplo, xubilados da provincia de Pontevedra. Sí, totalmente. Máis ca do que se pensa. O núcleo familiar composto por pensionistas estuvo sostendo os seus familiares máis achegados, porque fijadevos ben, vou a dar uns datos. Cando Rajoy chegou ao goberno, a taxa de cobertura dos parados era do 70% económicamente falando. Sí, claro, con Ahora solo é o 55,6%. Isto vai empeorando, vai empeorando. Os datos da EPA, porque os do Instituto Nacional de Empleo non lle podes facer caso porque están todos camuflados, non din semejante cousa, din que de cada tres parados, dous non reciben absolutamente ningunha protección. De 4,5 millóns de parados, 3 millóns non reciben un céntimo. Fijade o que tuvemos ou que tuveron que soportar as pensións dos jubilados pa darlle de comer e manter aos seus fillos, pa que non anduveran pedindo polos camiños. Eso por un lado. Aí no caderniño este de notas que dá moito xogo. Sí. Ten vostede algún dato concreto da provincia de Pontevedra ou de Galicia? Da provincia de Pontevedra non. Non teño. Pero o que sí teño é un dato do Parlamento Europeo. Venga, adiante. De Estrasburgo. Vamos. España foi avisada oficialmente de que é o último país de Europa que invirte e axuda aos máis necesitados. Avisado, eh? Xa tuvo un aviso, eh? Que están en situación moi precaria por causa da crisis económica. Un aviso xa lle mandou o Parlamento Europeo. Polo tanto, aquí a Cruz Vermella e outras ONGs estemos axudando, e os pensionistas axudando cada un aos seus, lástima fora, pois non quita de que somos os que estamos sostendo e tirando pa diante deste país. Porque se non hai ingresos, non hai consumo, como dixo o compañeiro. Si eu non teño cartos, eu non podo consumir, non podo gastar. Sí, eso lévame... O sueldo dos 1.000 euros, por sí, hoxe un sueldo de 1.000 euros. É un sueldazo. É un sueldazo, é unha lotería, é unha lotería. Así que fijadevos ben a situación que estamos vivindo é que vamos a vivir, porque estamos nunha situación moi comprometida, moi comprometida. Eso lévame a preguntar precisamente ao empresario e ao economista de que xeito repercute precisamente esta situación no poder adquisitivo, porque é evidente, claro, sí, hai unha recuperación macroeconómica indiscutible. Hai unas contratacións. Moi rechamantes, como falábamos da campaña de Nadal, por exemplo, en Galicia, na provincia de Pontevedra. Sí, pero o poder adquisitivo, onde queda o poder adquisitivo? Porque se non hai poder adquisitivo non hai consumo. E vostede nota, e vostede o estudia. No, el problema mayor es que si tenemos una renta disponible, si tenemos un dinero, pues una parte se nos va a ir a alquiler, es decir, vamos a ir a lo necesario, a nombrar lo necesario. Alquiler, comunidad, luz, agua. Eso no podemos prescindir. Si nos suben esos parámetros, menos tenemos para el resto. Es decir, podemos cambiar la alimentación, en vez de comer un bistecito de ternera, vamos a comer patatas fritas con huevo. Sí. Pero, ¿qué ocurre? Estamos bajando también nuestra calidad de vida. Y después eso, estamos hablando de consumo. Si esto me queda bien, pues puedo aguantar unos meses más. Si no tiramos del consumo, no tiramos del comercio, no tiramos del empleo. Eso es lo que está pasando. Si no tiramos del empleo, no mejora también la renta de los trabajadores, lo que estaba comentando precisamente. Clarísimo. El consumo es el que crea empleo. Paco. Y de hecho, los datos de las previsiones de las rebajas de las rebajas de este mes son positivos, es decir, las previsiones hablan de un crecimiento entre un 5 y un 8% de las según ventas. Diferentes asociaciones en función de ventas, si se comparan con el año anterior o se comparan con las rebajas de las últimas rebajas de verano, ¿no? Eso es señal de que, hombre, también hay un... En el tema textil ahí hay un tema añadido, que es el frío que no llegó a su tiempo y que llegó ahora, ¿no? Entonces eso hace que posiblemente la mercancía que no se vendió en su tiempo Ya no se vende. se esté vendiendo ahora, ¿no? No, el problema que hay es que o la lluvia. Si no llovió, O la lluvia, ¿no? no se Si venden viene las ahora. gabardinas, no se venden los paraguas. Pero lloverá, lloverá. Lloverá, claro, sí. Pero bueno. tarde, se está retrasando todo. Sí, pero el problema es que vamos tirando lo que teníamos, no vamos comprando lo nuevo. Es decir, y lo que Estamos vuelvo a cambiando la repetir, época. si no tenemos ¿Sabes consumo... lo que noto yo también? Que bueno, que hablamos mucho de, ¿no?, las pensiones resultan... Hay mucha economía sumergida, ¿eh? Hay mucha... En los despachos te enteras de muchas cosas, de cómo vive la gente, de cómo sobrevive, y acabas entendiendo cómo sobrevive porque se sinceran contigo y te cuentan, ¿no? Personas que trabajan sin asegurar, personas que, bueno, pues que se buscan la vida, lógicamente, que hay una gran carga impositiva y a veces no es posible tener, pues, los empleados bien remunerados como se exige por ley, ¿no? Aí falou Rosa, porque precisamente a carga fiscal é probablemente un dos inconvenientes a maiores na mochila que carga cada un dos autónomos de España, que precisamente Es que hablando aumentou e incrementouse ademais neste exercicio que estamos a Claro, por supuesto, la a fiscalidad. Y el problema que tenemos es que sale más barato un autónomo y ahora la existencia del falso autónomo, aquella persona que trabaja en un sistema de producción y solamente cobra destajo, y es auténticamente miserable, y hace eso un nivel de competitividad con respecto a las empresas que realmente lo hacen bien, hace que los demás, que ese que contrata al falso autónomo o a la cooperativa de falsos autónomos, hace que venda más barato que los demás. Es decir, nos estamos encontrando en ese problema en el mercado. Esto, Paco, es una fenomenoloxía nova, non? Absolutamente. Están a aparecer figuras novas, absolutamente, no eido da contratación, Sí, do además, marketing. Lo que dice Miguel son cosas muy raras, ¿no? Por ejemplo, hay empresas, grandes empresas que la verdad es que yo no las puedo citar porque, pero si el lector, digamos, el espectador lo supiera, se dejaría de comprar esos productos, y que Miguel conoce perfectamente, donde a sus empleados les han obligado a ser autónomos para seguir haciendo el mismo trabajo. Es decir, esto es una... En fin, pero para eso hay una, Pero esa, para eso hay una inspección laboral, ¿no? Evidentemente, pero esa truculencia empresarial, económica, tendente a... Tendente a la empresa a ahorrarse los costes, los costes sociais. Costes sociales que son que carga, evidentemente, sobre el trabajador. Do traballador autónomo. Sí, o sea, que es obvio, ¿no? Entendido. Y esto no sucede en una empresa, sucede en varias empresas. Sí, pero sí, bueno, e para eso está, e grandes y empresas. grandes empresas. Pero para esto está la inspección de Pero es muy laboral, lasa, ¿no? Es muy lasa en esos casos, ¿eh? Pues debería ser menos, ¿no? Máis que lasa. ¿Eh? Sí. É moi permisiva. Sí, Debería sí, ser sí. menos lasa porque no Claro. es un problema de Es que además una cosa, si esas personas no se le permitiese eso, pagasen realmente lo que tienen que pagar por las cargas sociales, lo que habría es que incrementarían el precio, los demás estarían en el mercado y todo el mundo iría mejor, Sí. tanto trabajadores como empresarios. Pero no, se está permitiendo. Todo iso, ademais, terminará repercutindo no peto das pensións, no? Digo eu, porque, Claro, sin duda evidentemente, alguna. a capacidade recaudatoria é infinitamente menor. Sin duda alguna. Por certo, que pensan vostedes? Aquí Marisa vai a ir a por todas. Que pensan vostedes desta novísima idea que lanza o goberno a través da ministra Fátima Báñez da posibilidade de que os traballadores poidan reunir un determinado número de anos para calcular a súa xubilación? Bueno, pois todo eso son milongas. Milongas que queren vender ben vendidas. Un traballador que teña unha carreira laboral de 40 anos de cotizacións, ao momento da xubilación, si tuvo nos seus inicios un sueldo alto ou digno, pois inda pode, según a súa trayectoria, pero se é un que empezou con salario xa... Como os nosos nenos, os nosos fillos, os pequenos netos. Se inda enriba traballaban 6 meses e iban outros 6 meses ao paro, ao subsidio de desempleo. Despois volvían a traballar porque os contratos, ahora que nadie se crea a milonga de que se está recuperando o empleo. Estánse facendo de un empleo fixo 3 contratos. Dun contrato fijo que había, hai 3 contratos ahora por eso se está creando empleo. Se eu divido 8 por 4, fago un barigüei fandango fago eu con semejante contratación laboral. Hasta contrato todo Pontevedra. Ahora, ti unha hora e logo outra, e xa está. É todo é contrato, e todo está subindo a Seguridade Social. Pensa vostede que é unha truculencia do goberno para claro aforrarse, claro que aforrarse pensións. Para aforrarse eliminar ou suprimir pensionistas. Efectivamente, efectivamente. E máis ao largo do tempo, rebaixalas, porque con isto de ir a toda a vida laboral, a filosofía do goberno é de que cheguen ao momento da jubilación, ahora son 67, non? Seguramente tamén implantarán os 70, porque os tiros tamén van por aí, xa andan botando globos sonda, eh? Así como botan de toda a vida laboral, tamén andan cos 70 anos. Pois entón, fijadevos ben o que van a cobrar. Eso resulta que un 30% mínimo, eso seguro, pero van a polo 40, entre un 30 e un 40% de rebaixa nas pensións. E agora, aínda onte sale unha rata de alcantarillada, porque eu xa non sei que lle vou a dicir, dicindo que os pensionistas cobraban máis anos de pensións que traballaron na súa vida. Algunhas teñen unha cara que se lo Hombre, que se lo pisa. A esperanza de vida... 35 de anos cobrando das arcas públicas dos impuestos de todos os españoles, que se permita dicir eso. Algunha representante do pobo no Parlamento. A esperanza de vida é certo que medrou, pero bueno, tanto como eso non, evidentemente. Foi Celia Villalobos que Sí. Sei no. Alguna aportación sobre este asunto antes de irnos a seguinte pausa publicitaria? Sí, yo quería sacar un tema polémico que salió aquí, que es que muchas veces, yo creo que nadie de la mesa va a estar de acuerdo conmigo con lo que voy a decir, pero yo lo voy a decir. Muchas veces se critica a países asiáticos y a la deslocalización, pero esos países no somos conscientes que exportan deflación al resto del mundo. Voy a poner un ejemplo, ¿vale?, para que se me entienda. Sí. Lo que quiero decir es que hacer un televisor, como por ejemplo el monitor que tenemos delante de aquí en el estudio, pues seguramente es más barato hacerlo en un país asiático que China o Taiwán, no, Taiwán no, pero vamos, Corea, sí, que hacerlo en un país occidental, ¿no? Por lo tanto, el hecho de que ese producto sea más económico hacerlo fuera, esto nos beneficia a las economías occidentales. Al final vivimos en un sistema capitalista y vivimos en una economía occidental. Es decir, ese producto hecho en una economía occidental costaría mucho más, con lo cual haría que la inflación sería muy superior. Bueno, pero ahí lo que tenemos que pensar es que lo que nos falta para contrarrestar los salarios bajos de Asia es la tecnología. Claro. Pero ahora voy a comentarte otro caso simpático. Por ejemplo, para México, que es el gran consumidor de pollo mundial, pues nos encantaría en Europa, en España o en Galicia vender a México. El problema que tenemos es que en estos momentos hay libre comercio entre México y Estados Unidos. Ya competir con Estados Unidos de frente con el pollo, prácticamente imposible, pero por encima nos meten un arancel para poder vender a México de un 70%. Claro, eso hace que la economía, tanto de Estados Unidos, sobre todo de Estados Unidos, que se produce, vaya de maravilla. ¿Qué ocurre? Que en estos momentos una fábrica de electrodomésticos en España no existe. Que dice electrodomésticos, dice textil, ya no queda. Y a mí si alguien me dice, voy a montar una empresa textil en Galicia, le digo yo, cuidado, piénsatelo, piénsatelo. O eres Amancio o piénsatelo. O eres Amancio, piénsatelo. Buen titular, sí señor. Imos a publicidade. Rematamos aquí o segundo bloque de Contrastes, enseguida o terceiro e último. O debate continúa aquí en Contrastes. Estamos no Pazo da Cultura de Pontevedra facendo esta charla coloquio a propósito da costa de xaneiro da suba dos prezos. E como sempre acontece durante a publicidade, o debate non cesa entre os contertulios que, lembro unha vez máis, son Marisa Domínguez, Rosa Rodríguez Vales, Miguel Lago, Teresa Romero e Paco Álvarez Fortes. Entre os asuntos que abordábamos, hai un intre, falábamos dos falsos autónomos, desta situación, en fin, novedosa que está a darse con determinado tipo de contratacións, especialmente en grandes empresas. Por certo, en este contexto, por meter un dato máis, a suba do salario mínimo interprofesional, que repercusión creen vostedes? Empezo contigo, co economista. Bueno, que repercusión terá nesta situación económica do 2018? Bueno, yo lo que creo primero es qué es lo que sucede con el salario mínimo, ¿no? El salario mínimo tiene mucho que ver con el desempleo, es decir, en países de pleno empleo o por debajo del pleno empleo, como Alemania, que tiene un 4%, que eso ya no es, eso no es paro, ¿no? Porque eso es, quen o pillara. Claro, quien o Quen o pillara. ¿No? Y pillaran 3,9 como tienen ellos. Claro. El salario mínimo entre profesionales es 1.500 euros, o sea, es justo el doble de lo que tenemos en España. Entonces, ¿qué sucede? Si tienes, es lógico y fácil de entender, cuanto más paro, pues el salario mínimo interprofesional tiene que ser menor, porque si lo elevas, el paro lo vas a aumentar, ¿no? Entonces, ese 4% de subida, algunos analistas dicen que eso puede impedir el crecimiento de puestos de trabajo. Es decir, lógicamente habrá gente que se piense si ese salario mínimo interprofesional para un empresario es elevado y por lo tanto no va a contratar a la gente por 8 horas o va a contratar, como decía Marisa, por medio empleo. Hai algún dato xa, algún indicador de como está a comportarse o mercado laboral nos primeiros días deste 2018 con esta suba do salario mínimo ou aínda Bueno, é pronto? Los datos son, aínda é cedo. No, los datos son buenos porque el desempleo lleva 47 meses seguidos creciendo, es decir, el desempleo no, el empleo, ¿no? Entonces, lo lógico es que suceda, bueno, se verá en los próximos meses si el salario mínimo interprofesional. De momento la subida este año no es muy elevada. Para el año 2019 es a 850 euros, eso ya empieza a ser mayor, ¿no? Horizonte 2020, 1.000 euros. Claro. Entonces, ahí es donde tendremos que ver cómo se corrige el tema del desempleo con el salario mínimo interprofesional. Si una cosa impulsa a otra o si esa subida es un freno para el crecimiento de empleo. Sí, Miguel. Que pudiera serlo. Pero normalmente el salario mínimo interprofesional, que me corrijan, mientras esté por debajo de los convenios colectivos, no sirven para nada, porque el convenio colectivo es el que marca. Normalmente el convenio colectivo es más alto. Hay sectores que sí, gracias a Dios son muy poquitos, ¿no? Con la reforma de la ley se pueden descolgar del convenio colectivo según la empresa que les salga de las narices. Claro, bueno. ¿Entiendes? Sí, Entonces se descuelgan y van al salario base, porque del salario base no pueden rebajar. Claro, bueno, en ese Se sentido cortan en trozos a horas, eso sí, pero del salario base no pueden siempre ir para perjudicado es el autónomo. El autónomo sí que no tiene salario mínimo interprofesional. El autónomo y el trabajador Es decir, que lo que estamos, los que estamos desfavorecidos que podamos encontrar. <laughs> Vamos, eso es lo que creo. Es decir, yo lo que había entendido que el salario mínimo interprofesional sirve que si multiplicado por 1,5 es el máximo que puede cobrar estando en paro, que es lo que más o menos se utiliza, que creo, porque por lo demás, no sé. Sí. Salvo los 1.000 euros, que una vez que marquemos 1.000 euros, hay mucho convenio que quedará por debajo. En estos momentos sí. Están descolgados, muchas empresas se descolgaron de los convenios colectivos, sí, es real. Es real. Bueno, pues no sé Es cómo real. Por eso cómo la juventud lo tiene muy complicado, ¿eh? Porque inda enriba de ser empleos temporais, temporais, parciales, por horas, ás veces. La juventud, ¿qué futuro se le presenta a nuestra juventud? Hombre, conozco Y nuestra juventud es el futuro y el presente, nuestro y de este país. Y de los gobernantes tienen que tomar conciencia de eso. Porque sin juventud no hay futuro. No estamos totalmente de acuerdo. ¿Entiendes? Aparte de una cosa, el tema de la juventud está unido muy bien muchas veces al becario. Naturalmente. Y el becario, conozco empresas a una multinacional que dice, un becario se sustituye con otro becario. Es decir, que en vez de promocionar al propio becario para que consiga... ¿Eh? Claro, eso es un problema grave. La juventud hoy en día está en un estado lamentable. Lamentable. ¿Qué futuro? No, no. ¿Qué futuro? Yo pienso que va pues a ser... a mí me duele esta situación. A mí me duele. Va a ser la generación que vive peor. Naturalmente. Que la siguiente. Es decir, no... Y esto es lo que tenemos que... La emigración a países Este desastre mejor pagados, no digo se más lo tenemos que agradecer a Mariano Rajoy. Mira, yo tenía un cliente que era un señor que me había correspondido por el turno de oficio, era un extranjero, apenas chapurreaba español, nada de inglés, y aquí las cosas no le salían bien. Y entonces se fue a Alemania. Y después de pasar unos meses en Alemania, tuvo que venir porque teníamos el juicio, tenía que estar presente, y me contó cómo le iban las cosas en Alemania. Un señor que no sabía hacer nada, se puso a trabajar de camarero, de la última cosa, sin saber hablar alemán, ni inglés, ni español, ni nada, y le pagaban 1.800 euros al mes. Digo, bueno, pues igual la solución está en desplazarnos todos. Bueno, lamentablemente estamos a perder moita xente que está a marcharse. La mejor preparada de toda la historia de España, ¿eh? Estamos perdiendo la generación mejor preparada de toda la historia de España. Que se tienen que salir fuera o aquí, mantenidos por sus padres, por sus familiares, o ellos están saliendo a la emigración. Volvemos aos anos 50, 60. Mira onde volvemos, nós fomos pa atrás como os cangrexos. Por certo, que fai a xente para aforrar? Que fai a xente para contraer os gastos, para conter, imos velo, para conter precisamente os efectos da costa de xaneiro e da suba dos prezos? Imos á rúa de novo co traballo que fixeron Nacho Limetre e Valeria Giráldez. Ahora empezar a ahorrar a partir de ahora, dices. No. Las rebajas estimulan el gasto. No, aunque se compra más barato, se está comprando a veces cosas que no se necesitan, por lo tanto es un arma de doble filo. Yo no, nunca me afectó realmente a mí la cuesta de enero, porque soy una persona comedida. No, hago lo de siempre, tampoco soy una persona que va a las rebajas, o sea que no, más o menos todos los años igual. Vamos, no sé si mi mujer tiene alguna triquiñuela de esas que de cambiar de sitios, está un poco más barato, pero vamos, desconozco el tema ese. No, porque ya soy ahorrador de serie, si ahorro más no como. Así que nada más. No, porque suelo pensar que se cobra la extraordinaria y luego no se puede cobrar hasta febrero. Eso hace muchos años que lo tengo previsto. Yo soy una persona que si tengo 20, gasto 20, no gasto más, únicamente que me pase algo así, pero vamos, que no espere y que tenga pero si no, soy de una persona que si gano 20, gasto 20. Aquí no hay ahorro, lo que se gana, se gasta. No vais a morir mañana y te quedas sin gastar nada. Home, que non haxa aforro en Galicia, costa creer, verdad? Costa creer, pero o que é certo é que cada vez é máis difícil, máis complicado aforrar. Rosa, dende asociacións como a que ti presides, das algún tipo de consellos, acude a xente, preguntan como poden facer para aforrar, para acortar os gastos precisamente en un momento tan complicado como a costa de xaneiro? Bueno, es muy fácil decirlo, luego hacerlo es más difícil, ¿no? Hacer un presupuesto, es decir, tantos días tiene el mes, tanto dinero tengo, pues tanto dinero por día, por ejemplo, y no salirse de ahí, claro, a veces es difícil. No solamente hay rebajas, que también hay que comer, hay gastos, si tienes hijos, pues los hijos demandan atenciones, ¿no? Entonces, bueno, por lo que decía la gente que se entrevistó por ahí, pues no puedo ahorrar más, sigo haciendo la misma vida, cada uno tiene que saber de lo que es capaz y de lo que no. Por certo, entre a xente que entrevistaban había, cando menos que eu recoñecera, algúns funcionarios públicos, e precisamente se a suba das pensión é un pastizal, ese 0,25, tampouco están para tirar foguetes, precisamente os funcionarios públicos con unha suba do 1%. E claro, en cidades como na que estamos a gravar precisamente este Contrastes, que ten un compoñente moi importante de emprego público, isto ten consecuencias e nótase, por exemplo, no consumo, como notouse cando fora o recorte precisamente que aplicou Mariano Rajoy, os funcionarios públicos nos seus soldos, Paco. Miguel, pregunta para ambos os dous. Bueno, si quieres... Yo recuerdo que cuando se eliminó una vez la paga de diciembre para los funcionarios públicos, esa es la peor paga que se puede eliminar, porque es la de consumo, la que va al propio comercio. En cambio, si de elegir, ya sé que sería muy egoísta por mi parte, elegiría la de verano, que es la que se elige para las vacaciones e irse fuera. Cierto. Entonces, claro que se nota. Es decir, ¿cómo no se va a sentir? Si una persona no gana, no consume. Si no consume, no vendemos. Si no se vende, no se genera empleo. Es así de claro y sencillo, ese ciclo. Paco. Nada, totalmente de acuerdo con Miguel, sin que sirva de precedente, pero sí. Yo creo que la peor paga, suprimir la peor paga es la paga de diciembre, porque esa va directamente a consumo. Directamente a consumo. Por certo, hai trucos, hai posibilidades, un dos trucos que particularmente a min chamoume máis a atención que emprega o comercio de proximidade é algo que estamos a piques de celebrar de novo aquí na cidade de Pontevedra, que é a feira de rebaixas. Bueno, eu non me lembro exactamente ahora, Expo Baixas, Pontestock, non creo que ten diversos alcumes, diversos nomes, pero é precisamente é un recurso que facilita a posibilidade de, cando menos, eliminar stock, verdade? La cuestión exactamente es liberar stock y hacer caja con lo que tienes, porque ya rápidamente tienes que acude moita xente. Sí. Faise aquí al lado no, sí, no recinto ferial, ¿no? Ajá. No, normalmente es un éxito y la cuestión es esa. ¿Qué hace el comerciante? El comerciante elimina aquello que por temporada o por mal tiempo pues, acumula, llámese tema de otoño que no hay el próximo año. No, exactamente, el textil no tiene una fecha de caducidad, pero sí existe la moda. La que se vendió el año pasado no es la misma que coincide con el siguiente. Es decir, hay que eliminarla, hay que hacer caja y comprar lo nuevo. Eso es lo que está pasando, es para lo que sirve estas ferias, para empezar de nuevo. Uh -huh. Van cantas en edición xa? No, unas cuantas, eh. Ajá. Pues ahora no. No, tampouco le pido, no, pero vamos, era a idea que viño á cabeza. Ben, seguimos. Unha cosa máis, que lle suxire a vostedes o Consello? Eu outro día escoitaba precisamente unha enquisa en outra canle de televisión. Que vai vostede facer para aforrar nesta costa de xaneiro, especialmente nos fins de semana? Bata e manta. Sí. Bata e manta. Por qué? Porque curiosamente contraese os gastos en restauración, ocio e compras. Bata e manta. É certo? É certo. Coñece vostedes a moitos sí, que sí, fan sí. bata A máis e manta? Que dos que se saben, eh? Mais sí. Bueno, pues eso genera también Sí. otros riesgos, ¿no? Como puede ser la obesidad o el sobrepeso. Tamén, porque no, la película en el sofá va eso siempre aparejada unas palomitas cuestión de o algo salud, de esto. pero bueno, no, Igual eso hay sí, actividades más se saludables, restringe ¿no? Salir a correr totalmente también los gastos tranquilito. superfluos y para hacer frente unha casa haina que levar e haina que levar con todas as consecuencias. E hai os gastos fijos. A luz, que está descontrolada. O teléfono é un ben tamén necesario hoxe en día. O gasóleo, outro tanto. O butano pa casa tamén, o que non ten todo eléctrico xa. O gas natural. Enténderme. Os seguros sociales, os que son desautónomos ou temos autónomos, porque nos meus fillos son autónomos, tamén lle suben as cotizacións da Seguridade Social todos os meses de xaneiro. Polo tanto, a costa arriba é ben arriba, eh? Non vai, non vai. Si así como suben pa arriba, suberan pa baixo, íbamos desenfrenados. Sí, está claro. Pa mellorar a situación. Hai unha solución tamén contra la bata y manta, que es hora, hora y media andando, que lo único que se gasta es la suela del zapato. Exactamente. La suela del zapato y tal, y da gusto a veces pasear. Miguel, eso de la suela del zapato, leía estos días que una compañía de salud había estimado que en Navidad se engorda de 2 a 5 kilos. Sí. Y que, por lo tanto, en enero lo único donde no se corta uno en el presupuesto es en el gasto del gimnasio y de intentar bajar esos kilos. Que de feito, lo cual es moi simpático, este ¿no? mes temos exemplos moi próximos en Pontevedra, en Vilagarcía, en algunha outra vila da nosa audiencia, de ofertas específicas e moi atractivas para precisamente acudir e inscribirse nos gimnasios. Seguramente tienes que pagar toda la cuota que es más barata en enero. Sí. Luego ya no vas a volver en todo, Evidentemente, en todo no, é o que pasa. Matriculas e non vas. Fas propósito de emenda e logo non cumples. Con respecto al tema del consumo, a mí hay un dato que a mí particularmente me gusta verlo de vez en cuando para evaluar cómo se comporta la cesta de la compra, y es el comportamiento de la marca blanca en alimentación. Es decir, lo lógico es que si la marca blanca sube, el consumidor tiende a comprar un poco más barato y valora menos las marcas conocidas, las primeras marcas, ¿no? Pero, sin embargo, este último año las marcas blancas han bajado en todas las grandes cadenas y grandes establecimientos, lo cual yo creo que es un dato muy interesante, porque esto permite que las marcas Las primeras marcas innoven, ¿no? Y en la innovación está un poco lo que decía Miguel, la salida de todo este follón. Pues puede ser un poco la innovación, pues si no hay innovación estamos todos perdidos, ¿no? Lo que pasa es que ha llegado hasta el punto que alguna marca blanca puesta al lado de la de líder al mismo precio, la marca líder y la marca blanca, la gente coge la marca blanca en vez de la otra. Y estaban al mismo precio. Es decir, llega un momento determinado que la gente asimila a llevarse la marca blanca, increíblemente... Aforro. Ahorro, y es el mismo precio. Y no te llevas la líder, cuando la blanca es una copia o una mala copia de la otra. Por certo, frente a iso, o que está a producirse tamén, está aí, é unha realidade que non podemos esquecer, o traballo de, falábamos na pausa publicitaria, de colectivos como Amigos de Galicia, Cáritas, Banco de Alimentos, Cruz Vermella, nas campañas precisamente de captación e recollida de alimentos. A mí asombroume o dato de Nadal de, por exemplo, Banco de Alimentos en Pontevedra e Vigo, espectacular, Vilagarcía, espectacular a recollida, os milleiros de kilos de comida. Chamoume tanto a atención eso como o que dixeron os responsables de Banco de Alimentos. Supoño que pasará o mesmo en Cruz Vermella, Teresa, que eso garantiza que moitas familias comerán ata abril e que despois haberá que facer unha nova recollida. Pois non che vou a saber responder a esa pregunta, porque quen recolle é o Banco de Alimentos. Sí, evidente, na nosa pero zona vostede canalizan a axuda, non? No, nós non canalizamos a axuda. A ver, voume a explicar. Nós non levamos programa de alimentos, nin en Ribeira, nin en Noia, nin en Boiro, porque o programa de alimentos levo Cáritas e o leva estupendamente ben. Nós traballamos en red cos servicios sociales, traballamos en red con Cáritas e o que facemos é complementarnos cas axudas que lle damos ás familias. Co cual, non tería lógica que facendo ben o seu traballo como fan Cáritas, que levan distribuindo alimentos, se puxera a realizalo Cruz Roja. É máis efectivo, é moito mellor que nós nos complementemos e que sigamos traballando como traballamos así en red, completando con outras axudas. Si sei que realmente teñen unha cantidad recaudada de alimentos que lles dá para uns cuantos meses, non che sei dicir si hasta abril. Porque aparte nós tamén aí colaboramos nesa campaña, pero a través da información, sensibilización hacia o voluntariado de Cruz Vermella e hacia a población, de solicitar personas que puderan ir a botarlles unha man nos supermercados donde iban a facer a recolleita, como así foi. Foron voluntarios da nosa entidade a colaborar e a estar alí nos supermercados axudándolles a recoller os alimentos. Sí, pero é chamativo, desde logo, non sei o que pensaron os demais demais. Eu quería preguntarle a Teresa invitados. Si ella nota que, antes le preguntabas si cada vez hay más gente que se acerca a vosotros, ¿no? Yo te quería preguntar si cada vez hay más instituciones que hacen lo que hacéis vosotras, es decir, hablaba Eugenio de Banco de Alimentos, es decir, la Fundación Amigos de Galicia, en fin, cada vez hay más asociaciones que están ofertando esto por propia necesidad de la sociedad. Mira, en Boiro está Cáritas, están los servicios municipales y Cruz Roja. No hay otra asociación que esté dando ayudas básicas que yo conozca, o por lo menos no asisten a nuestras reuniones y no tenemos constancia de que existan. En Ribeira sí sabemos que está el ORAD, que también trabaja con los compañeros de Ribeira, que también reparten alimentos, y en Noia creo que estaba, no, que no, tampoco había otra entidad. Entonces, creo que... No, fíjate, te lo preguntaba, pero digo, qué suerte tiene el Estado como Estado claro. con estos temas, porque yo sí que tengo esa sensación, ¿no?, de que cada vez la gente es más solidaria, más humanitaria y se presta, bueno, desde las empresas también, ¿no? Hay una maior solidaridade. É que, de feito, a empresa de Miguel ten participado con Cruz Vermella de aquí de Pontevedra, na Asamblea Local de Pontevedra, precisamente en esas accións que realizades de plan de emprego, plan de emprego. Sí, plan de emprego que precisamente para reciclar a traballadores que levan moito tempo no paro, parados de longa duración, e darlles outro enfoque, outra posibilidade, outro vieiro, ¿no? Despois no traballo, a nivel laboral. Aparte de las prácticas, después alguno tiene quedado, sí. Y después busca a lo mejor otra solución o tal, sobre todo Gente con edad. Es decir, no es una cuestión de etiqueta, como le llamáis vosotros, ¿eh? No hay que etiquetar a las personas. No. Es decir, gente con edad, incluso acabas comentando antes, Venezuela, gente de Venezuela muy válida, que ha venido a trabajar con nosotros, bueno, que ahora sigue trabajando alguna y otra se ha ido. Sí. Solidaridade, que grande palabra, afortunadamente é algo que está moi presente entre nós na nosa sociedade. No ámbito precisamente dos xubilados, Marisa, estas situacións de xente que retorna, cantos de nós, os nosos pais, no meu caso, por exemplo, tiveron que emigrar? E tiveron que facer a vida alá, tiveron a sorte de voltar con os aforros e darnos educación e unha vida por diante. Pero o que é certo é que ahora está a regresar moita xente en situación moi complicada, particularmente de Venezuela, sobre todo. Nótase tamén no ámbito precisamente dos xubilados e dos pensionistas. Sí. Pero bueno, nós, vouche falar concretamente do meu pobo, do Grove. No Grove sempre foi un pobo moi emigrante. Sempre. Sempre. Eu o 70% da miña familia está toda na cidade de Santos, no Brasil. Así que imagínate ti, pa lá foron tres irmáns de miña nai, e alá están enterrados, pero os fillos veñen e os netos tamén van vindo acá de tempo en tempo. Ahora teño que ir eu alá porque xa me dá vergonza decirlle que no tantas veces. Calquera día vouma decidir. Pero quero dicir bañador que e va sí, pa lá. Que sí, que eu personalmente tuven que arreglar a moita xente, irme con eles a Vigo, arreglarlle a documentación, como emigrantes retornados, tanto de Venezuela como do Brasil, como de Argentina. Coa situación que teñen, pódese como de cobrar. Argentina. Pódese cobrar. Sí. Sí, logran cobrar. Sí, teñen traballado alá, cobran aquí. Sí, cobran o subsidio, pero non é o par, pero se ven da Comunidade Económica Europea, sí, pero de alá sí. Eh? Elí Claro, cobran, sí. No, pero teñen que traer a documentación, teñen que ir pola agregadura laboral dos consulados respectivos. Se, por exemplo, o consulado respectivo de España no país donde estean, alí xa lles informan e xa lles dan a documentación, xa lle din o que teñen que aportar, e ao chegar aquí hai que ir a Vigo, a Inspección de Traballo, a delegación de a Cánovas del Castillo. Es que hai un bulo que corre a veces por Face, es decir, estos fake news, ¿no? Estas falsas noticias sí, de todos aquellos que vienen, que si los chinos vienen aquí. No. Para cobrar tienes que ser retornado, ¿eh? Efectivamente. Es decir, que un extranjero aquí no cobra y normalmente está ilegal y tendrá que subsistir por sus medios como pueda, pero no cobran nada. Eso es algo que corre, que es un bulo que hay ahí. Y dije yo, pero que no es cierto. Imos rematando, quedan 2 minutos, Abel, un minuto tan só, así que fagan vostedes un esforzo de síntesis, de titulación, pregúntolles un consello, unha recomendación precisamente para afrontar esta costa de xaneiro, este arranque do 2018. Empezo coa representante de consumidores usuarios, Rosa. Pois yo creo que la cuesta de enero es <coughs> consecuencia de los excesos de la Navidad. Hemos comprado muchos regalos, hemos ido a muchas fiestas, nos hemos comprado mucha ropa y hemos tirado la casa por la ventana. Entonces, bueno, lo que tenemos que fomentar es un consumo más repartido, un consumo pero responsable. Paco Álvarez Fortes, ¿qué dice el economista? Dice que después de enero llegará febrero, o sea que no nos vamos a morir, no pasa nada. Grande. O economista, evidentemente, manexa outras coordenadas. Teresa Romero. Bueno, pois Teresa aproveitaría para decir que non se queden na casa, que non se queden ca manta e ca bata, que salgan, que fagan deporte, que fagan actividades, por un lado, e que fagan voluntariado, porque Certo. é unha medida máis, non? É unha Precisa ser é unha xente labor que bote máis unha man. Que ao ser voluntario tamén dá unha satisfacción cando ves que axudas a alguén que o necesita, porque, bueno, a vida é así, é un intercambio entre todos, e todos en algún momento pois necesitamos de os demais. E, bueno, xunto con eso, pois as medidas que decían os compañeeiros. Marisa, segundos, bueno, eh? Pois No, un segundiño non tire do bloque. Eh? Dicirlle ao goberno que os pensionistas non queremos ser o pim pam fum fuego do goberno de turno, nada máis que eso. De acordo, grazas. <laughs> E finalmente Miguel Lago. Que lo importante sería que el consumo en comercios de aquí y productos de aquí. Nos iría mucho mejor, porque el efecto multiplicativo que tendría sobre el empleo sería genial. Grazas aos cinco pola vosa presenza, pola vosa colaboración e polas vosas aportacións. E a vostedes pola súa atención. Na vindeira semana, de novo, aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Ata entón, boas noites.